non é doado. Ou sería mellor dicir innecesario ou inútil. Delimitar, definir cal é a función que representa o trapecista e cal o payaso. Cal é o bordo do lenzo? Por que motivo é dende cando se lles outorgou ese nome a cada un? Non son acaso dous exercicios sostidos na idea pola idea do equilibrio? Ou dito doutro xeito, a súa catarse, o seu éxito, a súa gloria, acádase no mesmo acto da espera, no cobizoso desexo da creba dese equilibrio, da catástrofe, do fracaso, do desastre, o grande estrépito. Velaí o espectáculo. Caída e bagua contidas en martelos bilaterais de plásticos sonoros multicolores. Un ricto inflamável, tan efémeros ou fugaces como a gloria dos gladiadores, ou a memoria dos recordos que han nacer mortos. Nada que ver cos acróbatas. Toda celebración contén o seu exceso.